Cantares de Liñares. Un aplauso, por favor. Que inicio tan fuerte, por favor. Imos continuar agora co discurso da dirección representado pola directora Bea. Queremos o discurso da ANBA, a que tamén agradecemos toda a colaboración que fixeron durante este acto. Muy nerviosa.
alumnado, o profesorado, as familias e tamén as amizades que están aquí hoxe con nós. Estamos aquí no Instituto Alexandre Bóveda para acompañar o noso alumnado na celebración da súa graduación. Para mí e para todo o equipo directivo é unha honra e un privilexio participarmos nela, xa que supón un antes e un despois na vida de cada un de vos. Despedides a adolescencia, experimentar esa emoción de dar a benvida a unha nova etapa vital, que estará chea de oportunidades, pero tamén de desafíos. Con certeza, seredes quen de aproveitar ao máximo esas oportunidades e afrontaredes con determinación e paixón os desafíos que se vos presenten. Por unha banda, quero felicitar a todo o alumnado que está aquí diante, polo seu, a todos, non sei cantas filas son, polo seu esforzo, dedicación e compromisos nestes anos de intenso estudo. Aquí traballastes, aprendestes e medrastes xuntos. E tamén vos enfadastes de cando en vez. Mais lograr superar esas dificultades tamén forma parte da aprendizaxe da vida. Cada un de vos leva consigo non só coñecementos académicos, senón tamén amizades que vos axudaron a madurar e un xeito moi persoal de camiñar pola vida e de pertencer á sociedade da que formades parte. Unha sociedade que, como sabedes, é moi diversa. Nela teredes que procurar o vosso lugar para ir definindo o voso proxecto de vida. Por outra banda, queremos agradecer a todas as persoas que camiñaron a vosa beira neste percorrido, familias, profesorado e amizades. Mención especial para as familias, soporte e alicerce imprescindible na vosa educación. Todos sabemos que a educación non comeza nin remata entre as 4 paredes dun instituto. Comeza na casa, na contorna máis inmediata, e é aí onde, primeiramente, se inculcan valores e se ensina a importancia do respeto, a responsabilidade e o esforzo. Por todas esas experiencias compartidas, ao carón do alumnado e do profesorado, quero felicitar a todas as familias e darvos as grazas. Hoxe é un día para celebrar, reflexionar e afrontar o futuro con optimismo e moita ilusión. Parabéns a todos e a todas por chegardes ata aquí, o remate de segundo de bacharelato. Este acto é a recompensa a tanta anguria vivida, sobre todo nestas últimas semanas. Dormistes pouquiñas horas, e tivestes que lidar cos nervios, a ansiedade, a desilusión, a frustración. Rematou. Agora iso xa é pasado. Deixades atrás os longos corredores do Alexandre Bóveda. Desde logo a min impresionaron a primeira vez que entrei no centro, para explorardes outros, a universidade, os centros de formación profesional ou aquel espazo ou aquel lugar onde vaiades. Vaiades onde vaiades, esperamos novas aventuras, descubrimentos e soños. Non teñades medo a nada, seguid a ser quen sodes e non perdades a vosa esencia. Vos sodes a semente que nuns anos florecerá na interpretación, na medicina, na música, na física, na química, na fontanería, na gastronomía. Non se sabe onde. As posibilidades son infinitas. Apreixarédelas con todas as vosas forzas e non as deixedes fuxir. Antes de despedirnos, agradecer en xeral a todas as persoas que fixeron posible este evento. En particular, o alumno Claudio Avalo Arias, a alumna Alma Meixide Blanco e a profesora Judith Alonso Gómez Marañán por se encargaren o profesor Rafael Rodríguez Paz,
gozando. A AMPA, por xestionar e asumir o custo económico das obras, alén do entusiasmo e cariño que puxeron na organización nestes últimos meses. A todo o alumnado sobre o que recaeu a responsabilidade de elaborar os discursos e crear as distintas actuacións que escoitaredes e veredes a seguir. E por último, máis non menos importante, agradecer á vicedirectora María Begoña Rodríguez Otero o imenso traballo de coordinación e seguimento deste evento. Grazas a todos e a todas. E antes de dar voz ás seguintes intervencións, gustaríame pechar este discurso cuns versos do poema Camiño Aberto da escritora galega Rosalía Fernández Rial. Abrimos las as o vento, sen medo o porvir. Levanto con nós a forza do que aprendemos a sentir. Que cada erro sexa un ensino, cada día unha nova paz, pois hoxe somos sementes dispostas a medrar. Que a vida vos sorría sempre. Bueno, yo voy a empezar al revés que Bea con un poema. De la naturaleza, el primer verde es oro, su matiz más difícil de asir. Su más temprana hoja es flor, pero por una hora tan solo. Luego la hoja en hoja queda, así se abate el Edén de tristeza, así se sume en el día al amanecer. Nada dorado puede permanecer. Este poema de Frost que nos fala da fin da adolescencia e que aparece na novela Rebeldes de Susan Hinton e que, por certo, este ano tocoulle ler o meu fillo no instituto do mesmo xeito que o fixen no seu momento, veume á cabeza no momento en que me dixeron que desde a AMPA tiñamos que dicir unhas verbas neste acto. Pero que dicirvos? Que non vos dixeran xa? Quizá que, como di o poema de Frost, deixades atrás unha época dourada que estamos seguras ides lembrar toda a vida. Mesmo chegaredes a deixar na segunda fila os momentos malos para deixar con na primeira fila esas lembranzas que vos farán voar a adolescencia, que agora empezades a deixar atrás. Sodes eses primeiros brotes verdes que han ir madurando até dar como resultado a uns pequenos adultos, os que van dirixir o mundo do futuro, un futuro non tan afastado. Pasaremos de darvos as mans a estar nas vosas mans. Como nais e pais, vos imos acompañando en cada un deses pasos, animándoos a seguir adiante, a tomar aos poucos as rendas do voso futuro e da vosa vida. Por suposto, cos nosos medos. Como esquecer ese primeiro curso no que aínda vos víamos demasiado cativos para pisar os corredores dos que falaba Bea e aulas dun instituto que mesmo se nos facía grande a nós, pero que agora se vos fixo moi pequeno. Toca por fin a esta etapa e é emocionante vervos aquí e pensar canto talento hai nestas cabeciñas que xa estamos vendo nestes momentos. Moitos xa sabedes cal é ese talento, outros o iredes descubrindo aos poucos. Está aí dentro. Só debedes darlle tempo e oportunidades, todo chega, isto é palabra de nai. Dadesme certa envexa vervos aquí hoxe, confeso en primeiro lugar, porque hai 25 anos non se facían estes actos de graduación. E segundo, é realmente importante porque vos queda tanto por vivir e por gozar. Chega unha época maravillosa, agarradea con forza, con cabeza, con corazón e con moita ilusión, porque confiamos en que ides facelo fenomenal.
Desde AMPA, dar as grazas ao equipo directivo que facilitou que esta graduación pudese celebrarse. Sabemos que son moitos frontes os que tedes abertos, que tedes que xestionar e organizar e asumir este a maiores, pois se de agradecer. O equipo docente tamén agradecerlles todo o traballo feito en todos estes anos. Somos coñecedoras de que as cousas non sempre remaron ao vosso favor e tamén é importante recoñecer ese traballo. Deixamos a formación do máis importante das nosas vidas nas vosas mans e aínda que a nosa tarefa é a de educar, como decía Bea, non cabe dúbida de que vos tamén deixaredes neles unha pegada importante. Tamén vou aproveitar para lembrarvos a importancia de que un centro escolar conte cunha AMPA e, ademais, cunha AMPA implicada. Non só por colaborar e preparar esta graduación, que o facemos con todo agarimo e ilusión porque sodes os nosos fillos. Que este centro conte cunha AMPA importante para crear pontes, para unir e canalizar as reivindicacións en distintos sensos e direccións. Por exemplo, coa necesidade de instalar unha nova caldeira ou como apoiar a incorporación dunha segunda orientadora, tratar de loitar para que o centro conte cun psicólogo ou tantas outras cuestións que suman para mellorar a convivencia no instituto. Trátase de traballar para achegar algo bo a esta comunidade. Para iso estamos aquí, para buscar solucións. Xa remato, porque agora tocamos voar, sair deste centro, baixar esas escaleiras que acabades de subir, cruzar esa porta e comenzar unha nova etapa na que, como nais e pais, seguiremos o voso carón, pero con outra distancia. E recordade, o límite está na vosa mente. Definitivamente temos uns discursos maravillosos, verdad que sí, Ismael? Sí. Pois agora imos ter a representación da canción Jealousy, Jealousy de Olivia Rodrigo por parte do noso bacharelato de artes, con participantes como Adrián, Izan, Valeria, Sofía, Alejandro Gómez, Claudio y Alba Mejides. ¡Un aplauso!
o placer de recibir o discurso por parte do profesorado, que será por parte de Paco Centeno. Bueno, en primer lugar, quiero dar las gracias a vicedirectora Begoña por invitarme a este marrón de una charla de despedida ao alumnado de segundo de bachillerato y en consecuencia a todo o equipo directivo, evidentemente, claro. Quizás a invitación é porque eu tamén me gradúo este ano. Despois de 35 anos xa podo marchar de aquí. Entonces, bueno, nos 35 anos que levo neste centro, xa unha vez me tocou facer un discurso de despedida a un grupo de segundo bachillerato, non porque me graduara daquela, sino porque tivera unha moi boa relación con esa promoción, que foi unha promoción que rematou no ano 2007. Fixaderos canto tempo hai que vos, a maioría andaríades por un aniño aí, verdad? Mais ou menos. E pois aquela promoción logrou moitos premios matemáticos, porque, bueno, pues en aqueles momentos había un grupo de profesorado entre os que me encontraba eu e que traballábamos tanto dentro e fora da aula para que estes rapaces pudieran conseguir premios como olimpiadas, rankings matemáticos, etc. E cada tamén que con esta promoción que temos agora, pois a verdade é unha das promocións pois que máis persoas eu lle di clase, porque, vamos a ver, hai un grupo de segundo de bachillerato de ciencias que tuveron a sorte de estar comigo este ano, todo o curso. Despois, no outro grupo de ciencias, hai varias persoas que tamén tuveron a fortuna, en este caso, de estar comigo. Algúns estuveron en segundo de ESO, por exemplo, Inés, que estaba en segundo A, ou Zaira, e que seguramente se lembrarán como acabamos aquel curso de segundo de ESO, verdad? Dando clase a través das pantallas, porque foi o ano da pandemia. Realmente foi unha experiencia moi interesante. Mellor non ter que repetirla, porque vamos, moito mellor da clase presencial que non aquelas cosas. Pero bueno, eses rapaces e rapazas se portaron fenomenalmente ben. E outros aí estaban Sergio e Samuel, que tamén coincidín con eles en terceiro de ESO. Despois, os de bachillerato de sociais, pois prácticamente coincidín con todos o curso pasado, verdad? E, por tanto, pois, os coñezo a casi todos. Con todos estes rapaces que tuven esa relación, en este caso como profesor de matemáticas, pois hai unha anécdota que teño que contar. En todos os anos que levo aquí, solo houve unha persoa a que eu lle impartira 3 anos clase. E acaba de cantar aí un pouco por aquí. Elea Bea foi, non sei se con sorte para ela ou non, pero así foi. Para mí foi unha sorte, desde logo. Os de artes e que os de humanidades, pois creo que podo que non coincidí nunca con ninguén, pois por unha banda, porque nestas materias non hai matemáticas, nesta vía de bacharelato non hai matemáticas, e da ESO tampouco coincidí. Pero non por isto, por non ter matemáticas, deixo de valorar as cousas boas que teñen estes dous bacharelatos, bueno, estes dous me refiero, os de artes e tamén os de humanidades, non? Que tampouco creo que coincidí con eles. Pero digo que non deixo de valorar todas as cousas boas que estes dous bacharelatos aportan ao noso centro. Un bo exemplo son as cousas que estamos vendo aquí, non? Antes de
que subir a decir estas cousas, non? E non deixo de valorar isto porque non todo nesta vida son matemáticas, ainda que atrevidos, como Pitágoras, que Samos, que supoño que coñecedes, non? Dixeran que os números gobernan o mundo, xa naqueles tempos, cousa que eu estou bastante de acordo, e neste tempos bastante máis. Por certo, unha pequena anécdota para que aprendades algo máis de Pitágoras, de Samos. Hai bastante tempo, estaba cuns pequenos e tal, e entón son estar así, oísteis falar de Pitágoras de Samos? Sí. E por qué? Porque o teorema de Pitágoras. E non sei tamén como xorde e tal, e dice, e de onde era Pitágoras? E vai un rapidamente, un espabilado, e di, galego. E digo, joder, galego, como que galego? Home, Samos, Lugo, o Mosteiro. Claro. Bueno, eu non me sabía. Para os que non os saibades, o bacharelato de artes é un bacharelato relativamente recente, porque este é un bacharelato que nace coa LOE, unha das poucas leis do ensino que temos últimamente, e se nos propón eu en aqueles tempos era xefe de estudios do instituto, e se nos propón que collamos nos ese bacharelato, porque ese bacharelato, que en ese momento se chamaba Bacharelato de Artes Escénicas, Música e Danza, só o iba a impartir un centro en Vigo, e nos aceptamos coller ese bacharelato, vale? E ese bacharelato comenzou, ademais, no ano 2008, e durante 3 cursos non se impartía aquí, se impartía en aulas do Conservatorio da Florida, vale? Despois desos 3 anos houve unha serie de movimientos do profesorado, etc., e acabou xa vindo a impartirse no centro, non? O profesorado das distintas materias foi se implicando cada vez máis en este novo bacharelato, e especialmente, dado a como se chamaba, o profesorado de música, evidentemente porque había daquela moitas materias relacionadas coa música, agora ainda hai, pero daquela había máis, non? O profesorado de galego, porque foron os encargados desde o principio de impartir a materia de artes escénicas, e máis tarde, cando cambiou un pouco este bacharelato, tamén se implicaron bastante os de plástica. E aquí quero parar un momentillo para lembrar a dos compañeiros que tamén se xubilaron este ano, que seguramente os coñeceríades, que son Ángeles e Fonso Piñeiro, que eles traballaron ben neste bacharelato, e tamén, non porque xubilara, senón porque se trasladou a figura de Julen. Bueno, Julen foi un dos primeiros que, digamos, creou as actuacións musicais, as óperas, etc., con todo o alumnado, non? Vamos a ver, sempre con máximo respeto aos profesores e profesoras que están impartindo ahora, ¿vale? Pero bueno, un recordo para estas persoas, uns que se jubilaron e outros que se trasladaron, cambiaron de centro. Con respecto ao bacharelato de Humanidades, pois o bacharelato de Humanidades é un clásico. Pois é un bacharelato pois que como tal, pues, prácticamente existe en todas as leis e tal, pero realmente, pues, a veces
tivo momentos moi complicados, ¿no? Este bacharelato. E dicir que eu sempre o defendín, sendo membro dun equipo directivo ou non, sempre defendín esta bacharelato. E aquí, bueno, pues tamén me vou a lembrar de o traballo de Nieves, e bueno, non sei se de vos o que sería, pero anteriormente o traballo de Ben. Non sei, seguramente non. Bueno, espero, coido que todos esperamos que desta etapa 2018-2024, a maioría de vos, non todos, na que pasastes a adolescencia, salvo casos honrosos que andan por aí, gardedes en xeral un bo recordo. O sea que sei que ten que haber habido todo tipo de momentos, bons e malos. Cando un ten que sufrir a metamorfose do paso de neno a adulto, cando se busca a propia identidade, cando se afianza os amigos que un tiña ou ven todo o contrario, se cambia totalmente de amigos, cando xorden os primeiros amores e os primeiros desamores, cando xa se é capaz de distinguir a crueldade e a maldade, cando calquera parvada pode ser un conflicto, cando se deixa de idealizar a figura do profesor, en primaria, o que digo profe vai palabras de Dios, aquí xa é outra cosa. Agora que a maioría de vos xa saiu do capullo, espero teñades unha valoración globalmente positiva do traballo do profesorado. Xa sei que a veces nos equivocamos, metemos a pata, como todo ser humano, non só no plano académico, sino tamén e sobre todo no plano humano. Se alguén dixo que o mellor profesor non é o que máis ensina, senón o que mellor fai aprender. O primeiro fabrica robots, o segundo forma persoas. No curso No curso 97-98, xa choveu, elaboramos un primeiro proxecto educativo de centro. Coido que xa non quedan moitos dos que elaboramos este proxecto. Bien, este era un documento que nacía coa aplicación da LOCSE, outras das poucas leis educativas das que queremos utilizar. E os que ali estábamos, decidimos os que queríamos considerar os nosos sinais de identidade e que aínda siguen vixentes no PEC actual. O noso centro, literalmente, o noso centro concibe a educación como unha formación da persoa resida polos principios de coeducación, eliminando toda discriminación por razón de sexo. Integración, conseguindo que a comunidade educativa considere os alumnos e alumnas con necesidades educativas especiais como membros con plenos dereitos e deberes. Dereito á diferenciación, prestando especial atención á diversidade dos alumnos e alumnas con respecto tanto ás súas capacidades físicas, intelectuais, como ás súas diferencias en relación á súa cultura, religión, condición sexual, etc. Educación compensatoria, intentando evitar as desigualdades derivadas de todo tipo de factores. E fomento do espírito crítico, actitudes e valores, perseguindo a formación integral, o espírito crítico e unha educación en valores de respecto mutuo, non violencia, tolerancia, solidaridade e respecto co medio ambiente para fomentar actitudes activas ante estes comportamentos. Gustaríame pensar que así ten sido con vos. De cara ao futuro, un futuro que sempre se presenta incerto, desexaros que, agora que tendes que tomar unha decisión, acertedes coa mesma, aínda que na maioría das veces os acertos van unidos ao traballo. Se un traballa, loita polo que quere, tarde ou cedo, é máis fácil que acade os objetivos, polo menos os mínimos.
rematar, varios agradecementos rápidos. Como sempre, en primeiro lugar, grazas aos vosas nais e pais por traernos aquí. Grazas ao profesorado que traballou con ilusión para axudarnos a percorrer o camiño. Grazas ao persoal non docente que tamén traballou con esa mesma ilusión. E por último, gracias a vos por ter estado aquí. En definitiva, fue un discurso maravilloso. Un fuerte aplauso, por favor. O seguinte que imos ter neste escenario vai ser unha actuación de Izan, Adrián, Valeria, Sofía, Alejandra Gómez, Claudio y Alba Mejide con Como Camarón, de Estoca. Creo que saltó la malla. Creo que saltó la malla. Que mantengo por la oscuridad que tienen de oscuro tus ojos. Que me cuentas de me pasa por esta noche, me trae por esta noche, de amargura y de Thank you.
Agora temos dous discursos seguidos de segundo bacharelato A e de segundo bacharelato B. Así que, por favor, un gran aplauso. Boas tardes a todos e todas. Somos Inés e Samuel, os dedicados ás ciencias da saúde e imos falar da nosa vida no instituto, sobre todo neste último ano no que temos que destacar o orgullo que sentimos polas nosas cualificacións. Dende o principio de curso estivemos facendo un esquema deste discurso ao estilo dos de bioloxía. o primeiro que nos gustaría destacar sería o longo camiño desde a ESO ata aquí. Parece que foi onte, cando estábamos en primeiro da ESO, e víamos aos alumnos de segundo bacharelato tan maiores. Agora somos nós os que nos atopamos nesta situación. Desde o primeiro momento, neste instituto, exixironnos moito e fomos superando todos eses exames e probas cada vez máis complicados. Para afrontalo, intentamos perder un pouco de electronegatividade E ser un pouco máis positivos para convertirnos en cacións. Por todos eses bolis gastados nos exámenes de filosofía e historia e por o sufrimento das nosas mans. Despois destes anos, non sabemos que nos deparará o futuro e se os nosos camiños volveránnos a topar. A época que nos tocou vivir foi moi peculiar, sobre todo en segundo da ESO por o confinamento, en terceiro da ESO pola distancia de seguridade que tiñamos que respectar en clase e o uso obligatorio da máscara. Por mor da COVID tivemos que estar separados e moitas excursións canceladas. Podemos destacar algúns momentos divertidos e humildes como cando tiñamos que facer educación física no corredor ou na entrada, xa que tardaron moitísimo tempo en reformar o gimnasio. Facer tamén fincapé nas cousas que entraron pola ventá. Visitaron os balóns, piñas e insectos que mesmo quedaron a vivir na clase. Moitos de nós collemos enerxías na cafetería e non poderíamos vivir este inferno sen as chuches e os bocatas. Ademais, se converteu nun lugar de reunión para moitos. Foi un curso duro, pero non tan duro como ver a nosa cara na ruleta do adicio en matemáticas. Tampouco imos facer ningún comentario sobre lingua galega ou lingua castelá porque estamos aburridos de facelos. Finalmente, destacar todas as amistades e parellas que surgiron entre nós, grazas a todos os profesores que acompañaron esta travesía e aos que a complicaron, pois, grazas, supoño. Gustaríamos mencionar especialmente a Rosa Domínguez de Bioloxía, que está hoxe na graduación e acompañounos nos anos anteriores na nosa formación. E coa que fomos de excursión no ano pasado, unha experiencia inolvidable. O noso camiño non foi doado, pero quedarán na nosa memoria para sempre as nosas vivencias neste centro. Poderíamos engadir algún Frei Salver, pero ímoslo reservar para Gau, na que agardamos que soe a campa de Gauss. Moitas gracias. Hola, vale. Perdón, é que olvidóuseme que mido un 95. Vamos falar despois deste discurso sobresaínte e volvemos empezar dicindo que hoxe é un día moi especial para nós, xa que supón a fin da nosa estancia neste instituto este remate de curso tan duro. Tras semanas e semanas de dormir máis ben pouco ter moitísimos exames a semana, xa nos queda só unha semana de esforzo antes de que chegue a Pau e por fin recuperar a nosa vida. Para empezar, queríamos agradeceros a todos por vir, pero de Ciencias queríamos agradecer especialmente a Carmen Ejido, a nosa profesora de Física e Química. Nunca esqueceremos os seus exames e os seus apuntes que só ás veces terminábanse. Ela vai crecendo como por nosos corazóns e que viñese xa que habernos tras un ano fora das aulas significa moito para nós. Poderíamos mencionar a moitísimos profesores, moitísimos, pero
queremos mencionar especialmente a nuestro tutor, Paco Centeno, que está acompañando. Que hizo un maravilloso discurso e nós especialmente collímosles moito cariño por as 8 horas semanais que teñamos con ele. Anxo la pillado. Empezaron a ser anos de nutrina e agora tan só quedamos as 10 superviventes. Despois de que se nos repetise durante todo o curso que somos o tecnolóxico máis vago que viran, podemos dicir con orgullo que superamos infinidade de subordinadas, de composicións, de fórmulas e de transformations. Pero non todo foi malo. Con os profesores tamén aprendimos sobre o orgulloso que se pode ser a estar dos sobrinhos. O único que nos queda pena é que non tivemos moitas discusións ao largo do curso, e mira que intentamos, pero non se pode. Estes foron 6 anos moi especiais na nosa vida, nos que rimos, choramos e onde coñecimos a xente que nos acompañará na nosa memoria para sempre. Algunas persoas que se irán, outras que se quedarán e outras que se volverán imprescindibles. Todos tomaremos diferentes direccións na nosa vida, pero o primeiro, do que seguro que todos temos ganas de facer é recuperarnos, asentarnos e despois xa tomar os caminos que queramos e avanzar neles como xa fora na universidade, no mercado laboral ou calquera outro método de ensinanzas superiores. Foi un placer compartir con os compañeiros todos estes anos. E de segundo B queremos tamén felicitar ao resto dos compañeiros por sobrevivir ao bachillerato do IES Alexandre Bóveda. Para rematar, queremos aconsellaros que teñades cuidado a todos os bacheleres na festa desta noite e sede responsables, que, como nos dixeron a maioría de profesores, somos de ciencias e disque, os de ciencias sabemos de todo. Pero, antes de apoyar, otra vez. Dito isto, gustaríanos despedirnos de vos e deste instituto agradecer enormemente todo o que vivimos aquí. Sempre recordaremos estes anos con moito cariño. Sorte a todos e a todas e moitas grazas por todo. E para rematar, gustaríame dicir que, se os ha gustado este discurso, a base é nosa e o 90% é da nosa magnífica directora de estudios, Begoña. Por favor, un aplauso. Non me digades que non son uns discursos maravillosos, por favor. Continuaremos cos discursos despois da actuación que ven agora. Para porvos en contexto, o Bacharelato de Artes no ano pasado fixemos un proxecto moi especial chamado Team Beats Movie. E, en guiño a isto, algúns de nós imos facer a actuación Cruising for a Cruising. Un aplauso, por favor. Run, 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 here we come. Waving on an angel, Sunday
grandiosa actuación, imos ter dos últimos discursos dos nosos bacharelatos. O primeiro deles va a ser el de C. Por favor, un forte aplauso. Ás veces, a mellor aventura é atopar a corose para seguir adiante. Dori, buscando a Nemo. Boas tardes a todos e todas. Por fin chegou o día no que rematamos a viaxe a que comenzamos hai 6 anos, cando éramos unhas mochilas con patas e a nosa única preocupación era xogar cos nosos amigos. Ao longo destes anos pasamos por moitas cousas, dende unha manderia con prórroga de 15 jornadas máis ata que marcase o Madrid, por un 2-8 no que nos pintaron a cara, pola marcha de Messi... Alex, non te desvíes. Perdón. Volvendo ao tema. Este é o final dunha etapa, pero o comezo doutra, na que sí, tenemos que estudiar. Pero antes temos un fabuloso verán, salvo que imos a xuño, que imos ter un fabu verán. Estes 6 anos deron para moito, e hai cousas que non imos botar en falta, como cando o noso patio quedou reducido a aparcadoiro do instituto, e traer mantas cando tiñamos que ter todo cerrado, ou os azulexos do instituto, que caían con solo mirados. E outras cousas que sí imos botar en falta, como a cafetería e os nosos vicios cos bocadillos e as napolitanas, a gran innovación dos reloxos nas clases ou as nosas aventuras no País Vasco e o noso altercado cos bilbaínos, cando estábamos en primeiro de bacharelato. Este curso deixounos secuelas, como dor de costas por facer os exames no salón de actos, o mareo polas luces intermitentes que non funcionaron na nosa clase e todo o esforzo que fixemos nos exames de filosofía e historia para rematalos a tempo. Neste momento haberá xente que non entenderá, pero espero que os meus compañeiros si o fagan. Queremos agradecer aos profesores que nos ensinaron durante estes 6 anos de instituto. Grazas a Irma, unha profesora que conseguiu mostrarnos a súa paixón pola asignatura, e tamén grazas polos seus traballos voluntarios que salvaron a moitos de nós. Grazas a Remy, porque agora todos estamos desexando ir de Erasmus para conseguir o mesmo número de amigos que ten repartidos polo mundo. E grazas a Mel por facernos disfrutar do francés. Grazas a Francisco por ternos convencido de volver a escoller economía. Aínda que a cambiar de curso algúns compañeiros abandonaron a materia, el tiña razón, é que primeiro era moito máis difícil que segundo. Grazas a Danitic, que nos aprendeu moitas cousas, pero alguna especial que nunca esqueceremos, o cubo de rugby en primeiro da ESO. Grazas a Clemente, por despertarnos do noso soño dogmático, aínda que creo que os luns pola tarde todos seguíamos dentro del. Grazas a María Vázquez, que sempre nos deixou facer os exames o último día do trimestre e que xa coñece a todos os nosos avós e avoas. Grazas a Raúl, aínda que pensa que a nosa clase fixo un bacharelato semipresencial, hoxe estamos os 18 aquí. Grazas a Luis, que nos deu unha sorpresa ao último día cando por fin escoitamos a súa voz en castelán. Creo que foi a primeira vez que entendín todo o que decía. E grazas por preguntarnos todos os días do curso que como estábamos e que por fin hoxe podamos responder todos ¡Good! E grazas a nosa titora María Lagos, que nos quería tanto que non perdeu a oportunidade de vernos a todos durante a Semana Fantástica. Que sei que non aprobamos ningún comentario crítico, pero esperemos que este discurso estea ben redactado. Sofía, que redactado non leva til. En resumo, este discurso trastocounos a todos. A nosa economía acabou en picado, con todas as fotocopias de apuntamentos que fixemos. Moitos de nós desenvolvemos a capacidade de vivir con 4 horas de sono ao día.
Prescindimos de tempo de descanso e de moitos venres vivo, e tomábamos máis cafés que en toda a nosa vida. Por último, queríamos decir que este ano foi moi duro. Foi unha viaxe chea de risas e de bágoas, principalmente estudando para os nosos exames finais. E momentos que, francamente, espero non repetir na miña vida. Pero hoxe estamos aquí, preparados para afrontar o mundo real, ou polo menos para tentalo, despois dunha merecida festa de graduación. E por último, queremos dicirlles a todos os nosos compañeiros que o conseguimos. E como dixo un gran sabio, non é só chegar ao obxectivo, senón a viaxe, o que define quen somos. Rayo McQueen. Bueno, hola a todos a todas. Espero que estéis pasando ben, estamos tendo un momento moi ameno grazas aos discursos, ás actuacións dos meus compañeiros e compañeiras, pero temo dicirvos que agora chega un momento un poquinho máis solemne. É que cando eu escribí este discurso estaba un pouco nostálxica, non? Dátame un segundo porque se me caen todos os papéis. Eu estaba un pouco nostálxica, estaba un pouco triste, e notaré no discurso, pero en verdade eu son unha persoa moi positiva, máis ou menos. Pero calquera que me coñeza, o que sabe é da miña teima co tempo. Sempre custoume aceptar o paso do tempo, e se ben que non son a única aquí presente a que dar este paso adiante na vida, dalle, ainda que sexa unha pouca de vertixe. Pero é que hai un feito, é que estamos condenados a vivir unha vida para somente poder recordala e aceptar que esta etapa de instituto, que a nosa adolescencia estase a rematar, somente poderemos lembrala, é duro. Pero tentemos endulzalo, porque é a única maneira que temos de concebir a vida. Así que entendamos que o único que temos no mundo é este preciso momento no que moitos de nós estamos aquí por derradeira vez, no escenario que foi o noso escenario principal das nosas adolescencias. Non quero perder o tempo agradecendo... Damos. Como ia dicindo, non vou perder o tempo en agradecerlle ao Instituto por todos os coñecementos teóricos que nos fixo adquirir, que foron un montón tamén, en algunhas asignaturas máis que outras. Pero sí que o farei, sí que o empregarei en agradecerlle a este espazo, porque neste espazo é onde nos estivemos a desenvolver durante os últimos anos para crearnos a nós mesmos, a quen somos hoxe. Como se chama? E ben, nós somos... O Instituto foi sempre... Que foi sempre? O Instituto foi sempre un niño para a creación de amizades, para a creación de temas de conversa, de sufrimento moitas veces, pero, sobre todo, brindounos a oportunidade de crear as nosas propias ideas. Algunos tomaron, algunos non. Ideas sobre quen somos e sobre quen queremos ser. Ideas que nos impulsaron a crear e a crearnos a nos mesmos. E agora xa dirixíndome a miña clase de segundo de bacharelato D, falando con eles estes últimos días, dime conta de que efectivamente non son a única que durante todo o curso sentiu unha continua sensación de buen rollo no aula. Conseguimos un fito, que é que un grupo de adolescentes convivindo día tras día nun mesmo espacio baixo a gran presión que requiere este curso que é segundo de bacharelato, conseguimos ter cero problemas. E isto foi totalmente grazas ao respecto que tivemos entre todos nós dende o principio do curso. Este respecto traduciuse nun dos anos máis agradables da miña trayectoria escolar, así que moitas grazas e un aplauso para os meus compañeiros por terem seguido. Bueno, xa non falo da miña clase dos meus compañeiros de modalidade, que aí creouse unha pequena familia. E agora que teño a atención de todos vos, ou polo menos iso parece, non sei, vou aproveitar o momento para reivindicar a miña modalidade de bacharelato, que é a modalidade de humanidades, na que estamos eu e 5 raritos máis, que aínda creemos na importancia que teñen as humanidades. A cidade contemporánea,
Non te rías, Samuel. A sociedade contemporánea na que vivimos é intrínsecamente utilitarista. Sempre estamos buscando resultados, pero en verdade, que resultado podemos obter da vida se ignorámoslo? Pero todos temos un fin marcado. O que é a vida é un proceso continuo. Nos procesos sempre é necesaria a comunicación, é necesaria a linguaxe. A linguaxe é o eixo sobre o que se construiu a idea do ser humano, ou polo menos así como eu o vexo. E como estamos feitos de palabras, estamos feitos de lingua, sabendo que a linguaxe é un elemento tan importante na nosa creación como especie, como non íamos sentir a necesidade e a curiosidade por estudala. É por iso que, bueno, antes falaba Paco de que él pensaba que, él opina que o mundo está feito de números, bueno, eu penso que está feito de palabras. E xa que estamos falando de letras, eu hoxe levei a moi grata sorpresa de que veu aquí a acompañarnos Celia, que quero que lle des un aplauso. Bueno, Celia, eu quería agradecerche por ter feito unha das asignaturas, senón a que máis disfrutei da miña trayectoria escolar, que é Literatura Universal, e que non somente disfruteina e aprendí un montón de cousas, senón que abriu os ollos para decir, bueno, que eu que quero estudar é isto. Isto totalmente grazas a ti. Así que... Non quero aburrir máis con agradecementos, reivindicacións, sensiblerías. Así que tratarei de ser breve, que non sei se notaste, pero custame un pouco. E direi que todo conclúe en algún momento. Non sei que será de vos no futuro, pero o vosso pasado xa está fiado de alguma maneira a este centro escolar, a Beis Alexandre Bóveda. Supoño que dentro dun par de anos xa non me lembrarei nin da metade de cousas que forman parte da miña realidade agora mesmo, pero do que sí me lembrarei é da boa sensación, e non por iso teño... fai que me alegre menos, non de tenas vivido. Igual que vos, que seguro que xa non vos acordades do principio deste discurso, porque como ben di unha persoa a que quero ben, verba volant e escrito a maneira. Así que despedireime cunha ata mañán, porque como xa dixen ao principio do discurso, lembrólo, non vamos a aceptar que estamos rematando esta etapa das nosas vidas. Moitas gracias. Comunicado oficial. Tania de Lela dará o discurso de segundo bacharelato en... Sinto... É que necesito uns segundos para asimilar que xa chegamos ao final. Fala ti. Quiero comenzar mencionando que estiven esperando este momento por moito tempo. E non necesariamente para poder estar aquí, parada e dar este discurso, senón para dicir que anhelaba moitísimo chegar a este día e poder frenar, por fin, todas as emocións que estiven sentindo ata o día de hoxe. Muchas gracias. Ademais, matábame a curiosidade de coñecer como estaríamos todos de emocionados, que vestido ou que traxe íase por cada persoa, que íamos a facer despois, como iban a estar as expectativas. En fin, un longo etcétera. Lembraste da primeira vez que pisaste o instituto? Eu sí, como se fose onte. Pensar que agora mesmo nos estamos a graduar de bacharelato síntese completamente irreal. Foi case como un soño, ou un pesadelo, do que non quero despertar. Eu vou botar moitísimo en falta moitísimas cousas, como por exemplo, as notas. As notas? O 3,75 en Historia de España, que recibe un Media Galicia con problemas de unha minería. Bueno, eu falo dos dos momentos. É que non hai que pasar por alta dificultade que enfrentamos como estudantes neste curso. Temos que estar orgullosos de nós, porque, pese a ansiedade e os sabores amargos, estamos aquí a día de hoxe.
temos que lembrar todos eses doces e preciosos instantes coa xente que queremos. Ao final, son eses momentos os que deixan unha pegada indeleble no noso corazón e na nosa memoria. Eu os teño todos todiños arquivados nun sitio que non ten pérdida. Sí, onde? Mira, ti coñes e buscas. E es as Celleiras tercera variación do exercicio de grabación. Apunte. Pero ainda que teñamos por recordos, temos que pensar no presente e no noso futuro. Agora mesmo que sentimos é unha incertidumbre que nos paraliza de cara ao que ven. Eu, polo menos, teño unha gana inmensa de marchar, pero ao mesmo tempo de ficar no que cada un construíu como o seu espazo seguro e coñecido. Non todos consignamos con todos, iso é lei de vida, pero todos atopamos unha persoa coa que pasalo ben, coa que chorar despois dun exame, ou a que confiar na nosa intimidade, ou todo xunto. Agradezo a miña clase, a todos e cada un deles, é sen excepción, porque en algún momento todos e todas me ensinaron algo, para ben ou para mal, que para min valerá máis do que calquer libro de texto poderá conter. Porque sinto moito, pero ni na filosofía ni na música me ensinaron o chiste do tapón. É que non bastan todas estas palabras para expresar o feliz que me sinto de ter compartido tantas cousas durante estes 2 anos. Para mí é moi gratificante ver todo o que fixemos a pesar da escaseza do tempo. Bueno, en relación con isto, tamén quero recordarles a todos que o éxito non só se mide polos resultados académicos, senón tamén polo esforzo e perseveranza que hai detrás e que son nós mesmos coñecemos mellor que ninguén. Así que materializada todas estas cousas, ver que, aínda que en algúns momentos perdimos un pouco a fe, fixemos o mellor que puidemos. E eu creo que debemos quedarnos con iso, que é o máis importante. Coas risas entre cada clase, cos chistes tontos que me facían chorar da risa, e con esas persoas que se encargaron de alegrarme todas as mañás sen excepción. Ao fin e ao cabo, iso é o máxico de pasar por esta etapa, que pese a todo tipo de situacións, sempre haberá algo do que sentirnos enormemente agradecidos. Queremos ensalzar tamén a presenza das nosas profesoras e profesores ao longo desta etapa. Todos aprenderonnos calidades imprescindibles no día a día, como o rigor, o amor á aprendizaxe, a curiosidade, a aplicación dos coñecementos da vida, o traballo duro. A perseveranza, a liberdade creativa, a búsqueda da excelencia e a paixón, entre outras, grazas de corazón. Como ben dixo Valeria, foron moitos os proxectos que fixemos. Unha adaptación dunha película Disney, unha ópera, un videoclip, fomos á radio a facer unha entrevista, presentamos un musical de Broadway e moitísimas cousas máis. Todo isto é algo de que podemos estar moi orgullosos como aspirantes a artistas. Estes 2 anos estiveron definidos por moito esforzo e traballo e os froitos demostrano. Non sei que será o futuro, pero do pasado podemos estar moi contentos. Desexo que todos nós obteñamos todo o que nos merecemos, que continuemos traballando porque tal vez, e só tal vez, chegaremos a alcanzar os nosos soños. Xa para rematar, quero puntualizar unha pequena cousa. Creo firmemente que é mellor tentar e perder que non tentalo xamais. Así que, adeus a bacharelato e ata sempre a todos. E para rematar coas nosas actuacións, temos a representación de Mamma Mía, que foi o noso proxecto de segundo de bacharelato de artes deste curso. Un forte aplauso. Now
Ya estamos chegando ao final. E agora imos a dar paso á entrega de orlas cun pequeno agasallo do AMPA feito polos titores, o agasallo non, a entrega, polos titores e titoras aos graduados. E imos comenzar con segundo bacharelato A, cousa titoría E de Elena. Lucas Allen Guimerans. Rubén Cabecilla Vázquez. Ángela Carpinteiro Núñez. Iria Durán Álvarez. Por favor, los que vais ahí levantándoos, os podéis poner aquí en fila. Los de A. Gracias. Sergio Eiros Varela. Inés Esteve. Iria Fernández. Daniela Pérez. Kaira González Pérez. Noa Groa Manzano. Jimena López Blanco. Sara López Moreno. Cristina Loredo Pérez. Irene Loredo Pérez. Miguel Loureiro Campanares. Iria Martínez Casal. Silvia Martínez Zamora. Claudia Melina López. Samuel Rodríguez Pastrana. Y yo de Bettina Goel. Porfa, los del segundo de bachillerato A, volver a subir al escenario. Hay que hacer una foto grupal. Comenzamos con Marcos Álvarez Bravo. Julia Alves Pérez. Iago Damián Torres. Samuel González Molero.
Juan Manuel López Domingo, Roque López López, Joaquín Montoto Diego, Óscar Palacín Varela, Maya Pérez Fernández, Martina Pinal López, Alejandro Presa González, Anso Reigosa Payas, Bryce Rodríguez Lozada, Miguel Rodríguez Quintás, Miguel Rodríguez Taguas, Pablo Roque Rodríguez, Rodrigo Toribio Fernández, E. Marcos Vaqueiro Barreiro. Ahora vamos con la clase de segundo de bachillerato B, con la tutoría de María Navas. Alex Alonso Pereira. Alba Álvarez Pérez. Elea Bea Iglesias. Lola Díaz Fernández. Estela Camillo Vega. Elia Fernández Cantón. Isabela López. Carla Lozano Rodríguez. Sofía Miguel Leiva. Pablo Prado Lorenzo. Ana Rivera González. Lucía Rodríguez de Miguel. Nerea Rodríguez Cuime. Lucía Rodríguez Rodríguez. Paula Ruiz Paz. Lara Troncoso Boullosa. Y Gabriel Vázquez Alonso. Comenzamos con Inés Alves Borges, Nerea Bullosa Gregorio, Sara Durán Esteves,
González Pérez. Elena Guisande Basario. Claudia Meléndez Santamarina. Lorenzo Prado Lorenzo. Miguel Puebla García. Jorge Silva Troncoso. Alberto Baello Árabe. Y Erika Bolívar Santaluces. Agora imos con segundo de bacharelato E, cuxa tutoría é Clemente. Claudio Ávalo Arias. Elena Alonso Costas. Tania Álvarez Pereira. Inés Samuel Alena. Adrián Reales. Saray Black Pérez. Elena Blanco Tomar. Martina Carreras Pérez. Alejandro Gómez Granja. María González Enrique. Alejandro Italiani Costas. Aline López. Joel Lorenzo Traba. Alba Mencide Blanco. Valeria Moncada Delano. Patricia Morales Rodríguez. Carol Muñoz Vázquez. Alba Pérez Villa. Antía Piñero Villa. Adrián Bujana Caribe. Sofía Rodríguez Creo. Micaela Rodríguez López. Ethan San Fernando.